Esta mañá presentábase en Porto do Son unha nova edición da súa Feira Celta. Celebrarase do 25 ao 27 de xullo. A súa inauguración oficial terá lugar o venres 25 ás 5 da tarde, coa apertura do tradicional mercado celta, no que participarán uns 100 postos con produtos do máis variado e no que non faltará tampouco a gastronomía. É unha honra presentar outro ano máis unha nova edición da Feira Celta de Porto do Son. Durante 3 días, 25, 26 e 27 de xullo, Porto do Son vivirá e transformarase nun pobo celta, como os de antaño, coa súa música, maxia, teatro, títeres, artesanía, gastronomía, alegría e risas contaxiosas. Un dos eventos máis esperados do verán da nosa vila é que este ano celebrarase os días 25, 26 e 27 de xullo. Durante 3 xornadas, Porto do Son converterase nun escenario de fantasía, historia e tradición, recreando a nosa herdanza celta nun ambiente cheo de cor, música, espectáculo e actividades para todos os públicos. Xunto ao mercado, un dos principais atractivos da feira volverán a ser as numerosas actividades que se organizan durante os 3 días, dirixidas a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores, nas que destacan as actuacións musicais e de animación de rúa, sen esquecer tampouco os espectáculos de gran formato que se desenvolverán polas noites. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita coa que arranca a programación festiva do verán, animando a veciños e visitantes a revivir o pasado celta da vila, que cada ano atrae a maior número de seguidores. A verdade é que eu creo que fomos avanzando, fomos mellorando e ora somos un referente. Vale? Hai moitísima xente que nos pregunta, nos chama, cando coincide a Feira Celta de Porto do Son, que sempre lle dicimos que sempre é o último fin de semana de xullo, e é verdad que se marca na súa axenda para vir á Feira Celta. Non? O comentaba Lidia, non? Que ademais pedimos aos veciños que se acercan a Porto do Son, como os propios veciños de Porto do Son, que nos introduzcamos como se fora un mercado celta e como se fora un espacio e volver atrás ao siglo I, non? E que sea pois algo que a xente participe, porque de pouco vale que pagamos desde a administración algo se a xente de Porto do Son pois non quer participar e non se involucra.